Esta miña urbe ten moitos defectos. Entre os seus mil ruidos, soa unha serea. E sei que faltan árbores. E non hai parques longos como o tren. E as xentes son extrañas entre si. Os paxaros marchan porque non hai silencios apagados e os edificios derrétenlles o voo. Pero eu quero-a porque é a cidade onde nacín.